Boas tardes. Ben, creo que as políticas relativas ao solo industrial e empresarial neste país foron feitas e dirigidas para fomentar a economía productiva e a procura do interés xeral e como a creer nos Reis Magos. Como a creer nos Reis Magos tamén é creer que o problema da economía deste país é a creación de solo industrial, como parece que se creía neste país durante moito tempo. E decimos que creer que isto se fixo en función da economía productiva e creer nos Reis Magos, porque calquer cidadán de casi calquer pobo, vila ou cidade de Galicia coñece casos onde se expropiaron por catro patacóns, disque por interés xeral, e ao final o beneficio levaron os que viven da especulación. Podemos falar, poñer un exemplo actual, o polígono de Morás, ao lado desa aberración que foi o porto exterior. Pois ben, o Concello e a Autoridade Portuaria apostan pola iniciativa privada. Claro que esa iniciativa privada, os propietarios do solo son collazo, mato e joven. E entón, se lle fai ao lado e se desenvolve un polígono industrial público, perden negocio. E iso é o que está detrás de todo isto. Mentras tanto, aquí, na vivenda, nos baixos comerciais e no solo industrial e empresarial, pasa o de sempre. Alguén que quere investir para montar unha empresa agroalimentaria, un taller, unha panadería industrial, unha empresa de transporte, calquera negocio dedicado á economía productiva. E os seus traballadores desas empresas neste país traballan para pagarle ao especulador carísimos alugueiros con carísimas parcelas. Pagan alugueiros que nunca gañarán co seu traballo. E este país funciona así. Vostedes falan de emprendemento, pero lexislan para os artistas e para os especuladores. Do mesmo xeito que se consiste coa vivenda e cos baixos comerciais. Ben, como dixen, a política de xestión do solo industrial en Galicia, nos últimos 25 anos, onde gobernou a maior parte do tempo Galicia, non estivo, nin está dirixida a promover a economía productiva. Mais ben, ao contrario, o criterio principal foi a especulación, tamén o caciquismo, o localismo malentendido, a irracionalidade na decisión da ubicación dos polígonos industriais, e chegamos a estes tempos con 2.800.000 metros cuadrados de solo industrial empresarial baleiro. Aprobase un plan sectorial de áreas empresariais de Galicia que segue na liña das políticas anteriores. Esta aprobación deste plan non responde á realidade e á sustentabilidade e á existencia dunha demanda real de instalación de empresa. Resulta incomprensible a aprobación deste plan sectorial se temos en conta que ainda hai sen ocupar e vender 2.800.000 metros cuadrados de parcelas en todo o territorio galego. Lonxe de por freo e combatir as políticas do pasado, continúase coa mesma política de promoción de solo industrial moi por riba da demanda que provocou a burbulla urbanística. Durante as últimas décadas, o negocio de recualificación de moitas hectáreas de solo rústico a baixo precio estivo detrás da construcción das áreas empresariais que agora se demostran que non facían falla. Nunca se correspondeu, pois, a instalación de polígonos cunha creación planificada de postos de emprego, e de aí a grande cantidade de parcelas en ocupar, coas naves baleiras e mesmo con usos non industrial. No presente e no futuro debíase priorizar o asentamento de solo empresarial única e exclusivamente onde se a demanda real de iniciativas de economía productiva ligadas á creación neta de emprego, acompañada sempre cun plan económico industrial real. E por outra banda, priorizar a ocupación do solo industrial xa construído. Pero aí tamén aparece outra das chaves que aquí xa foi citada. Para que haxa empresas que funcionen nestes polígonos, ten que haber unha economía que funcione. E neste país, o Partido Popular, o que conseguiu é que isto sexa un deserto. O sector enerxético paralizado por culpa de decisións do Partido Popular, o sector naval en crise por culpa das políticas do Partido Popular, os datos do comercio minorista de Galicia na cola a nivel do Estado, os datos de producción, da caída da producción industrial na cola do Estado, o emprego tamén con peores datos que no Estado, etcétera, etcétera. Por tanto, non se pode concebir unha política de solo empresarial sen facelo dun xeito integral. É dicir, ten que haber unha concepción integral da economía. Os polígonos e os solos industriais só son un factor máis, pero que ten que haber el crédito, actividade económica productiva, etcétera, etcétera. Que é iso do que o Partido Popular non é capaz de deseñar para este país un proxecto no que iso funcione. E entón é imposible que funcione os polígonos industriais, é imposible que cambien os datos de desocupación destas parcelas. Nada máis.
país en vida.